Vale, eu quero recomendar dous libros. Esta de Mamá quero ser Ziggy Stardust e esta de Torres de Mallory. E de que van eses libros, Mariña? A ver, contanos, porque... A ver, este é dunha nena que quere ser neno, pero ten algúns problemas porque non lle axudan moito. Anda, mira, tío. E despois este é de aventuras que vai de travesuras de unhas nenas que están nun internado. Anda. Bon, e ti, Antía, que tes aquí? Mima, enseña aquí a xente que tes eso. Pipi, Quen é esta? Pipi, calzas. Pipi medias longas, Pipi medias longas. E que lle pasa a Pipi? Non sei conto, que lle pasa? Aventuras. Aventuras, non? Que ten Pipi? Ten, eu creo que tiña un elefante, non? O que tiña? Non, Que un tiña? cabalo e un mono. Un cabalo e un mono. E como se chamaba o cabalo? Era cabalo, era Sancho Panza, non? Como era? Tío Rocinante. Vivo, non? Tío Vivo. Ah, tío Vivo. Ai, ai, ai. Bueno, e que outro que é? Cal é este outro? A ver. Marco Polo. Marco Polo. Tamén vai sobre aventuras. Sobre aventuras. E que é Marco Polo? Unha illa remeira. Hai unha illa remeira, o sea, unha illa que vai remando polo mar. Sí. Este é moi chulo, este me gustei moito, Aparte que é de ilustración, mira. Un cómic. Este é un cómic, pero cuidado, banda deseñada 100% galega, 100% galega. Un éxito de libro. Vale, pois ahora a min. Pois mirade, eu vou vos a recomendar dous libros que estou relendo neste novo confinamento que nos ten aquí un pouco agardados. Un deles é o de un grande amigo que é Xurxo Souto, que estivo no instituto, como ben sabedes, e o seu último libro chamase A gran travesía de Chiruca Macallás. Eu creo que para vos é un libro que se pode ler ben rápido e que conta dunha forma moi intensa as experiencias do que é vivir nun barco en alta mar por terras de Irlanda e a perspectiva histórica de que sexa a patrona unha muller, que é Chiruca. Hai sereas negras, non se pode contar moito, pero é unha historia moi chula. E outro tamén que foi presentado no cole, ben pouco, xusto antes do confinamento, é este, que é Ferreñas e Rock and Roll, que estivo con nós ese día, non somente esas autoras, que son amigas e boas artistas, como é o caso da ilustradora Laura Romero e da escritora Iria Pedreira, pero que conta son historias de mulleres que fixeron historia musical no país. E tivemos a grande sorte ese día de ter a nosa madriña deste proxecto, que se chama... Sabes quen era? Ai, tú tampouco, queres sabelo? Ai, mira, aquí hai moitas mulleres, conoces algunha aquí? Sí. Ses, que máis? Eu por aí vin así a Guadi... Donde? Volvoreta... Este é Guadi? Sí. Pintan así moi... Non é esta Guadi. Esa non, esa é, creo que... pode ser Guadi esta e esta a Rapaza de Ordes. En calquera caso, a señora Xosefa de Bastavales está, digamos, como icono de todo este proxecto impresionante. Así que, recomendacións para esta cuarentena, Torres de Mallory, Mamá quero ser Ziggy Stardust, Ferreñas e Rock and Roll, A gran travesía de Chiruca Macallás, Pipi medias longas, Marco Polo. Que teñades un feliz día do libro, 23 de abril, o 24 de abril é o día da árbore e o 25 de abril é a Revolución dos Cravos. Así que temos unha semaniña intensa de moitas actividades culturais. Bicos e forza. Chao.